Boas, son Néstor Davis e son o fotógrafo de esta exposición, Mimesis. Estamos aquí no Espacio Xoven, un espacio moi agradable, e vou-vos a falar un pouquiño de esta exposición. A importancia da luz, verdad, Néstor? Si, aquí falo-vos da importancia que ten a luz nesta tirada, como gracias á luz hai sombras, a través das sombras coñecemos un pouco máis das persoas. De feito, eu cando empecé a fotografiar desnudo alá por a 2019, queríame centrar moito non tanto nun desnudo explícito, senón máis como coñecer a unha persoa dunha maneira natural, nun espazo que sexa 100% natural. Por eso, estes son espazos abertos, podemos ver diferentes zonas e podemos tamén coñecer a persoa a través do desnudo, pero sen chegar a coñecerla. E isto vou explico aquí un poquinho neste pequeno texto. Pois esta foto en particular teñolle moito cariño, feita na Alicante, unha rapaza do País Vasco. Gustame moito porque cando empecé a facer desnudo, empecé co desnudo masculino e agora incluín o desnudo femenino. E creo que chegou agora neste tempo, nestes anos, de feito, levo como un ano facendo desnudo femenino e síntome moi cómodo, creo que chegou no momento correcto e chegou para quedar porque a verdade é que me gusta moito. Este tamén é Alicante, tamén dun rapaz ali. Gustame moito esta foto por o contraste do verde da vegetación, temos mar, temos sequía. Dentro de Mimesis, da segunda parte, encontramos estas cosas xuntas, encontramos a vegetación, o mar, a terra. Esas cores aí todas... Unha cor cálida, sí. Tamén na da rapaza podemos ver cores máis frías. Non sei, estou moi contento. Néstor, fíxate, esta rama parece casi un... Ah, non? É unha rama ou é un... É un tatuaxe. É un tatuaxe, fíxate, parece que é unha fusión, conseguíxelo, Sí, é que de feito eso He pensado isto. Non tal, pero mira... Integráchelo total. Chegar a integrar a xente nun espacio natural... Bueno, é que me quedo fascinada con isto. Fíxate, casi dubidaba o que era, Que bonito. Moitas grazas. Que bonito, sí señor, un bo fotógrafo. E aquí podemos ver, pois, un máis cercano a nós, que é o bosque de Galego. Isto está feito aquí en Galicia. Na Ribeira Sacra. Na Ribeira Sacra. Podemos ver como a persoa está integrada tamén completamente no paisaxe, un paisaxe verde, con uns toques moi bonitos. A verdade, espectacular. Que está moi ben integrado. Espectacular. Ademais, a cruz recorda os lugares sacros tamén, un pouco, non? Se sei unha chiscadela. Este rapaz ven de lonxe porque é un rapaz de Argentina, tamén me fixen a foto en Alicante. Me gustame moito porque hai como moitos sitios ao redor de toda España. Nada, podemos ver tamén o contraste da terra, a auga, a luz, a importancia da luz. Eu chamaría este traballo como unha viaxe, non? Porque a primeira etapa que podemos ver como unhas cores máis escuras, chega a luz. A luz vai, non sei, é como un viaxe da escuridade á luz. Os modelos son guapísimos tamén, Isto é... Guau! Onde é isto? Esta foto teño tamén moito cariño. Esta foto é en Andalucía. Ti pensas nesta vegetación e dices, ¿Sí? Andalucía? Pois sí, é en Andalucía, na Serra de Cazorla, un sitio moi bonito. Creo que cando vimos este espazo dixemos aquí temos que facer a foto porque é moi bonita. De feito, bueno, vedes tamén a pose, a importancia dos modelos. Hai que recoñecer que este traballo non sería nada sen as persoas que salen aquí, o sea, fantástico, hai que darlle mil gracias. Vemos tamén zonas máis escuras, o que lles vou comentando, que é o tema da luz, das zonas máis claras, máis oscuras. O xogo da auga na pel, que bonito. Como está el tamén aí integrado. Integrado, parece unha rocha, parece un cacho de pedra, non? Que bonito, espectacular. Que bonitas, que sensibles. Esta no mar de Alicante tamén, aquí temos como el está entre as pedras. Eu inspírome tamén moito nos cuadros, nas pinturas. Este recórdame moito tamén o nacemento de Venus, como chega Venus a nos, a Terra. Esa pose tamén, gustame moito o cuadro de Ofelia Morta, que é unha muller que está tirada no río,
Eu sempre inspírome, sei que é verdade que non está representado tal cual, pero sempre ter unha inspiración a través dos cuadros, pois creo que hai que ter como esos referentes, non? Moi ben. Bueno, esta foto é unha maravilla. Isto é... Onde é isto? Isto é tamén Andalucía. Tamén Andalucía. Sorprende moito porque parece como que é todo moi seco, pero encontrar cousas verdes é bonito, é moi guai. De feito, esta foto é unha das últimas que fixen, foi deste ano. A pose, creo que é moi importante. É unha bomba. É moi importante recalcar que a xente está así, pero ponse ela. Eu non interfiro casi na pose dos modelos. Gústame moito que a xente fluya. Son modelos profesionais? Non, é xente da pé. Gústame moito porque quero tamén como recalcar eso, que son xente normal, de cotillás, que que todo calquera pode estar aquí, non? De feito, se vedes non hai como cartelas nin nada, ou seja, calquera persoa podría estar aquí. É unha preciosidade. E esta é unha maravilla. Isto xa é unha locura auténtica. Ela subiuse aí arriba, fixen a foto con medo, porque tiña medo de que caera, pero é que é unha maravilla. Isto é moito. A luz, o azul, esta é das últimas que fixen, estou como moi contento, moi contento. É que isto é un canto á vida, un canto, a pesar de que é algo seco, pero como hai esperanza totalmente nesta muller fértil, non? De alguna maneira. Sí. Que bonito, espectacular. Espectacular. A luz. A luz. A cor azul tamén. A cor azul que, aunque parece que é como fría, pero aquí eses tons que son laranxas, que dan calidade, non sei, é increíble. A min este cuadro, o sea, esta foto pareceme... De feito, pareceme un cuadro. Tal cual, exactamente. É que parece un cadro, efectivamente. É que non sabemos nin distinguilo. Espectacular. E a chica tamén, unha persoa... E como faz para coincidir, para pedir os modelos? Falas de a xente normal? Pois esta rapaza foi moi curioso porque eu normalmente teño un rapaz ali en Andalucía que me imprime as fotos. Ela foi a imprimir unha foto súa. Era de desnudo e o rapaz dixolle: por que non deixas que te fagan estas fotos Néstor? E Néstor enseñoulle o meu Instagram, chegou a min a través do Instagram e fixemos maxia, o sea, é que... Que guai. Foi increíble facerlle fotos a esta rapaza porque mimetizamos, o sea, levou no a cabo ela porque foi increíble, bueno, todos eles, pero de verdade con esta rapaza foi moi bueno. A verdade é que tes que estar moi contento. Convidamos a toda a nosa xente para que veña aquí ao Espacio Xove e vexa esta fermosura porque realmente levasnos a todos a estes universos, Néstor. Sí, pues moitísimas. Espero que veñades e que vos guste moito e a disfrutedes. Moitas grazas. Grazas a vos.